dúas actividades moi similares que atopar na imaxe é unha búsqueda múltiple na imaxe. Na primeira, temos unha imaxe con puntos quentes e temos unha única resposta válida. Neste caso, localizar o líquido ámbar. Hai varias zonas, varias áreas habilitadas para responder. Imos facer un erro para que vexades como é o feedback. En este caso, cando a resposta é a correcta, reacciona deste xeito. Na outra opción, na escolla múltiple, sobre a mesma imaxe, temos varias respostas válidas. Neste caso, é buscar os arbustos. Temos dúas respostas válidas e, polo tanto, avance de dous respostas acertadas e dous posibles. A forma de crealas é exactamente a mesma. Moi sinxela, vou explicar a de opción múltiple e nesa mesma opción vos explico como sería a opción simple. Serían estas dúas: busca opción múltiple, busca unha única opción. O título que queremos que apareza na aula virtual. Teríamos que seleccionar unha imaxe. Vamos a seleccionar este sistema respiratorio. E unha vez que seleccionamos a imaxe, temos que establecer os puntos quentes. Vemos puntos quentes, a resposta sería, pois... Perdón, a pregunta sería, busca os pulmóns. Temos que buscar os pulmóns nesta imaxe. E o punto quente sería pulmón. Cantas respostas correctas hai aquí? Pois neste caso, dúas. Se formulamos outra pregunta con máis respostas, pois temos que habilitar todas as que sexan posibles. E agora, sobre a imaxe, temos que establecer cales son eses puntos quentes onde seleccionar. Para iso temos a opción de empregar círculo elipse ou rectángulo con, bon, non un rectángulo, unha forma rectangular pero coas esquinas redondeadas. Entón seleccionamos unha delas, neste caso sería correcto e o feedback pois deixámolo tal cual. Entón temos que manipular agora e editar para que toda a área abranga ao pulmón. Se únicamente ponemos unha área pequena, pois non teria que seleccionar exactamente ese punto para que lle dera por válido. Ben, pois agora establecemos outra correcta, que sería o segundo pulmón, pero neste caso imos poñer unha área máis pequena para que non confunda cos bronquios. Agora imos poñer zonas falsas. Pois isto sería, non sería correcta, e o feedback sería: estos son os bronquios. E seleccionamos coa área a zona onde están os bronquios. E poderíamos establecer unha máis. Neste caso, imos coller rectangular. Estos son as vías respiratorias. Elevamos esa zona de punto quente onde alguno podería respostar de xeito incorrecto. Na opción simple, únicamente temos que poner unha zona correcta. Proceso exactamente igual: establecer os puntos quentes, determinar se son correctos ou non e darlles o feedback a cada un deles. Unha vez feito isto, o único que temos que facer é salvar, guardar e presentar. Entón, buscamos os pulmóns, cometemos o erro, se me di que non. Neste caso, correcto, neste caso, correcto. Finalice a actividade.